Nun pleno extraordinario e urxente celebrado na noite de onte, o novo executivo ribeirense foi quen de sacar adiante a súa proposta de goberno para o que resta de mandato. Fixo co respaldo de 14 dos 21 edís da corporación. Os 10 edís do PP e os 3 edís do PBBI, que conforman o goberno, sumouselles tamén o apoio da edil do grupo de non adscritos, Tania Redondo. A proposta presentada inclúe un total de 5 dedicacións exclusivas e 2 parciais, que suman un importe total anual de 245.000 euros. As exclusivas corresponderánlle á propia rexedora, María San Pedro, os tenentes de alcalde Vicente Mariño, Herminia Pouso e Ana Barreiro, e o edil de Deportes, Alex Vidal. Mentres que as parciais serán para o concelleiro do Mar, Fernando Abraldes, e o de Medio Ambiente, Víctor Reiriz. Dende o goberno defenderon a súa proposta, que no seu conxunto suporá un aforro en máis dun 13% con respecto ao goberno anterior. El anterior gobierno, con 11 concejales y el BNG en la alcaldía, suponía un gasto de 281.520 euros brutos anuales, con 7 dedicaciones exclusivas. En el Ejecutivo actual, con 13 concejales, 2 más, el importe se reduce a 245.295 brutos anuales, con 5 dedicaciones exclusivas. Sorprende porque, como me acaban de decir, falaban de dedicacións de primeiro nivel e de segundo nivel, bueno, ahora, como ben lles din, os niveles xa son de todos os tipos, non hai ningún tipo de homoxeneidade, o sea, non teñen a mesma valoración económica as áreas, porque deben entender vostedes que non é necesario ou que non vale a pena que todos os membros do seu equipo pois teñan a mesma remuneración por levar o mesmo tempo de traballo, ao fin e ao cabo. Deixarán servizos tan importantes como auga, saneamento, educación, xuventude, promoción económica, benestar animal ou limpeza viaria sen dedicacións, é dicir, sen persoas traballando a tempo completo no Concello de Ribeira. E vostedes, os señores e señoras do Partido Popular, eran os que dicían que a área de limpeza non funcionaba correctamente. Entón vai a funcionar mellor sen ningunha persoa á súa fronte. Seguimos as mesmas retribucións da liña que vostede aprobou no ano 23. E que vostede botase as mans á cabeza e ven aquí a montar un circo, que é o que se lle dá ben a vostede, cando estas dedicacións aprobounas vostede. Porque, mire, a alcaldesa, en este caso, alcalde vostede naquele momento, cobra o mismo que vostede. A concelleira de Facenda aprobou no vostede. O primeiro tenente alcalde aprobou de vostede. E os demais foron sufrindo reaxustes derivados de partidas que vostede xa contemplaba. Non se moveu un peso, e máis aforramos. Que hoxe os ribeirenses van a ter un goberno máis organizado, un goberno máis unido, un goberno con máis persoas, como digo, que vai a estar pendiente da atención dos veciños, que vai a demostrar a súa capacidade de traballo e, como repetín unha e outra vez, vai a demostrar moitísimo compromiso. E, ademais, cun menor custe económico. Na sesión tamén se aprobou a contratación do persoal eventual, tanto de comunicación como de secretaría de alcaldía, e deuse luz verde a outros puntos relativos á organización do Concello, como é o caso do nomeamento dos integrantes da Xunta de Goberno Local, a composición das comisións informativas, a representación nos órganos colexiados e tamén a da Mesa Permanente de Contratacións.